toda a canta adorna hai e poderá haber. En clave tamén da Federación Galega para a Cultura Marítima Industrial, pois por aí aparece Morling, canto barco hai e poderá haber. No aspecto estrictamente lingüístico, o autor, moi habitual nel, non renuncia ao emprego da fala local da súa zona e, sobre todo, realiza unha prodixiosa recuperación do léxico mariñeiro, dialectal e mesmo da toponía e toponimia da Bisbarra do Ulla e da Ría da Lousa. Di un reputado crítico literario que tivo que ler a novela con un bo dicionario ao seu carón para entender os termos mariñeiros que emprega o autor. Mesmo, di, que en ocasións debeu acudir a dicionarios ou léxicos especializados como o Dicionario Galego da Construcción Naval e outros semellantes. Isto, por desgracia, non é nada novo. Dende que Paco Fernández Rey dixo aquilo de que na cultura galega hai moita costa e pouco mar, apenas conseguimos que creacións literarias e ensaios históricos relacionados co mar sexan recibidos con normalidade e son acollidos os seus homónimos terrenos. A día de hoxe, todo o mundo sabe para que serve un hórreo ou como funciona un muiño, pero a maioría do persoal non ve a boia cando se fala dun encascadoiro ou mesmo de boe o personal se andar a varar ter algo que ver coa subei. Compre, pois, que continuemos a facer pedagogía ao respecto e novelas como Anxo Angueira de seguro que han contribuído a iso. Ben, para rematar, quixera rematar unha anécdota, tres resobeiros pantallazos, un agasallo para facer do autor. En primeiro lugar, pois, contarvos unha brevísima anécdota de cando vivín casi 7 anos en Castrelo, non sabedes de Cambados e Grove, e daquela, pois, xente xa na miña idade, da zona de Rosique ou de Arnosa, zona de Dena, nos contaron unha anécdota que penso que é exemplar do agromar, tamén da insumisión na zona neses anos 60. Como sabedes, no ano 61, aquel transatlántico Santa María foi abordado por un comando do drill que nos estaba, pois, o chamado comandante Sotomayor. Ben, aquel transatlántico Santa María había tripulantes, o sea, non pasaxeiros, senón tripulantes da zona de Dena, de Rosique, que contaron como fora aquel chamado secuestro e era un episodio moi coñecido na zona. Ben, pois, daquela, como sabedes, a Guardia Civil non era a de hoxe precisamente, daquela cando te topabas con eles, si saludabas, dábanche, e se non saludabas tamén che daban, e entón, pois, se lle ocurriu a uns rapaces de uns 15, 16 anos unha trasnada consistente en que viña a Guardia Civil por un carreiro de terra, a carón de dúas veigas de millo xa crecido, debía ser no verán, e entón, no momento en que pasa a parella de bicicleta, pois, eles teñen un aramio que non se ve, e o tensan, de maneira que vai a parella ao chan, e entón, dende ambas partes do millo, sae uns berros. Ataca Jalbao! Ataca Jalbao! Entón, cada trasnada que se facía por ali, despois da trasnada era ataca Jalbao. De alguma maneira, Galbao, como sabedes, era o capitán portugués, que levou, por decirlo así, xunto con Sotomayor, foi a cabeza visible do secuestro do Santa María. E despois, esta pequena anécdota, que se cada podía entrar nese amencer de insumisión dos anos 60, que describe moi ben a novela, pois, tres, como digo, en primer lugar, San Tomé, lancha da comandancia, chamase efectivamente Malú. E de feito, cando ainda está hai unha frase que cando os mariñeiros alongan moito na taberna e veñen as mulleres a buscalos, a súa procura, o que se di é pica a cabo que ven a Falú. A segunda cuestión, a segunda pantallazo, nunca se veu que Morley lugar ao teto, se profunda de forma tan coa persoa allí todo o que había no mundo. E por último, tamén teño que decir, non sei se andará por aí, se non está ali, se non me escoita, sen a boina, o xío allo, perde. Saúdos. Moitísimas grazas, Dionisio. Moi bo día a todos e a todas.
23 de abril de 2012. Conmemoración do 75 aniversario do tráxico episodio do Boueva. Chove e non chove no Berbés. Poemas e música. Xentes da memoria histórica de Vigo. Gustavo Luca de Tena, obreiras, algunhas bandeiras comunistas e nacionalistas, un pano republicano ao pescozo de vello PC, mocidade maiormente de adiante do Centro Social Boueva que organiza. E Concha Nogueira Miguel, naturalmente. A filla do matrimonio morto á beira dos outros 8 camaradas, comunistas, socialistas, galeguistas, republicanos, todos no mesmo barco, todos querendo fuxir do terror fascista xa no 37, todos mortos ali no Berbés, historia oral de Marmouters que aínda está sen escribir. Chove e non chove no Berbés, eu vexo que ali naquelas lousas, alleos á música dos coches que pasan e das bujinas dos barcos que emproan e dos canos dos tellados que pingan, estamos todos xuntos cavando. E a mocidade que escolleu o nome de Boueva para o seu centro social está cavando. E eu, entón, como a Seamus Heaney, digging, vin que vivimos cavando no noso pasado persoal e no noso pasado comunal que cavamos na historia. Mas ollando aquela esperanzada mocidade que busca como bandeira o nome do Boueva, tamén aprendín e entendín que a historia da historia e todas as historiografías cavan moito máis frecuentemente nos grandes panteóns, sepulcros e mausoleos que nos cemiterios de freguesía, nos das lousas e de epitafios e de nomes xa ilexibles ou nos húmidos montóns de terra nos que algunha prove ao amañecer se enterrou. E só raramente se cava, moi raramente, nas foxas comuns da historia, onde van parar os corpos, os feitos e os textos extensidos dobremente enterrados. Aquela mocidade que escolleu o Boueva, un barco, e a persoa de Concha Nogueira Miguel foi cavar ao foxo común do antifascismo galego para rescatar e pôr a flote unha embarcación que permanecía hai pouco cos seus heroicos tripulantes nos sorríos lamacentos da ría. O rescate deste voo é a súa bandeira e seu eslema. En literatura, só que un saiba un poeta acabou coa súa pena grosa destas lamas, desta turba do esquecemento. E foi Valentín Paz Andrade, el que non tivo, ata que este ano se dedicou o Día das Letras Galegas, quen cavase por el, quen cavase da foxa común da historia para rescatar a este extraordinario político, pero tamén quen cavase por el na historia da literatura, territorio onde as foxas comuns do esquecemento son tan abundantes e igualmente infames. Cavamos. Se cavamos nas foxas comuns, cavamos cun humilde sacho e a pandemia. Historia e literatura, folga xeral contra as dúas historias. Cavamos, aramos sobre os mortos desta terra e o noso pan ten un sabor de osos familiares, irmáns. Así comeza un célebre soneto de Lorenzo Varela dedicado aos irmandiños. Sí, cavamos. Cavamos moito na terra, pero pouco se cava no mar. Moita costa e pouco mar, xa se dixo aquí, como diría o cambadés Francisco Fernández Rey. Ardámonos a peiros do cuberto, expomos o arado de pau ou mesmo o ajuria e taranzábal na horta, o carro, a sachedora, a grade, o caniso. Pero raramente nos acordamos da gandaría brava, especialmente dos cabalos, iso xa non é noso, nin tampouco do mar. O mar debe ser indigno porque é aínda máis probo. Por iso, xa a fiestra baldeira de Rafael Dieste, por iso a lección do rico americano que non se esquece do mar, do seu mar, das súas humildes orixes. Pero esa lección que ele escribiu aí xa case 100 anos non a damos aprendido, non dá entrado na nosa conciencia de nación. Fuximos do noso pasado mariñeiro a vela,
fuximos da Dorna, do Jaleón, da Jamela, fuximos da Escota, da Berza, das Foulas e Ronseis, que diría o meu amigo Dionisio Pereira, que tanto leva el cavado na memoria do mar. E tivo que nos coñecer un estranxeiro, Staffan Morling, tivo que vir cavar no noso mar un distante escandinavo para excluirnos a nós mesmos e aprendernos que é, en que lugar está a República Galega no mundo das repúblicas náuticas e de cultura mariñeira. Hai un episodio na nosa historia cultural presente que particularmente me impactou, que vos vou dicir eu a moitos de vos, que vos criastes a bordo da Nova Marina, daquela embarcación que teño ás miñas costas. Nas areas de Caldebarcos hai 20 anos un grupo de xente que empuñou a pá e o sacho de Staffan Morling, cavou literalmente para tirar da foxa común da nosa memoria náutica unha lancha xeiteira. As lanchas xeiteiras de que fala o noso folclore e a nosa literatura. Unha embarcación de pesca armada con vela de relinga, como a das Dornas desaparecida do cabotaxe das rías, cando antes, nos anos 60, cosía a milleiros, con áxiles foulas, do Berbés a Fisterra, en largos, bolinas, empopadas e traveses, todos os sarillos de cons, puntas e petóns, barras, illas e pasantes das nosas rías. Desaparecida porque no tránsito de abandonar as velas, ao carecer de espello de popa, de estampa, non podía adaptarse ao motor. Pois ben, cabouse aquela lancha e a beira dos seus osos construíuse en Marín a réplica Nova Marina de Folio Novo. Non hai no mundo nin bote, nin lancha, nin barco como a ela, meus amigos. Que vos é dicir eu a vos? E ben, eu tamén quixen navegar na oceánica foxa común do noso mar, do meu mar, porque eu sonlles como a vos moi localista. E agora que eu penso teño unha teima permanente que se repite sempre que escribo, sempre que cabo. O Ulla, o meu río postremeiro, visto desde a miña aldea de Manselle. O Ulla no seu esteiro, pasando polas brañas de Laíño, o meu río da vida, enchendo e devalando cas mares da Arousa, na máis remota infancia miña, aínda navegado de Dornas, Mecos e Jaleóns. Ese é o cimetière marin no que cabo, foxa común dos meus soños e que leva por epitafio. Que hinchadiña branca vela, ante os millos, corre só a misteriosa pura estrela, dillo vento en torno dela, palomiña, boa, boa, Rosalía de Castro. Ulla navegable de Icacesures, a ponte, o milenario porto de Iria, da Iria precelta, castrexa, romana, sueva, capital política e de bispos, a Iria cuxa crónica é toda a historia de Galicia. Cantos séculos fan falta para enterrar un nome, os nomes resisten, resiste Iria. En fin, para eu meter no mar do Ulla e máis no mar da Arousa as embarcacións destas páxinas, foronme indispensables varias axudas que eu quería hoxe aquí consignar. En primeiro lugar, a do derradeiro patrón da miña terra, na aldea de Bexo, freguesía de San Xoán de Laíño, a freguesía de Avelino a Buín de Tembra e de Moncho Reboiras, en Dodro, concello do meu amigo Eusebio Lorenzo Baleirón. Ese patrón é Ramón Franco Boín, o Bouzón de Bexo, o derradeiro capitán dun jaleón do Ulla, o Francisco, este que podedes ver na portada do libro, xustamente ese, nunha foto tirada por el mesmo, e na que posa, con orgullo, a súa daquela pícara María Dolores. Con el cabei e navegei, apuntado de rapaz no rol, polas límpidas augas da súa dilatada memoranza. Nas recaladas facíamos visitas á verga cerrada, aos mutóns e cadernais do Francisco apodrecidos, a vela recollida nos lenzos, guardada polo Bouzón, dígomos a verdad, como un sudario, como un sudario. Quixen seguirlle a pista, pero Francisco perdeuseme en Vilaxoán ou Vilanova, facendo de batea, como a tantos jaleóns, se non acababan de areiros ou varados nas ribeiras escuras do río Ulla. Ali xacen, aínda hoxe, na foxa común,
as súas cavernas parecen osos negros dunha soá de balea varada nos que pousan os corvos do monte e máis os corvos do mar. E tamén me foron de moita axuda os mariñeiros de Sesures, os mariñeiros do río que aínda viven hoxe, o Picafollas e máis o Cotobeo, que me adeprenderon os nomes e máis as artes do Meco, que é unha adorna de 7/4 máis pequena que esta que tendes aquí, e catilla corrida a proa, e a máis os nomes do río, insos, esteiros, pedras, brañas, areas, voltas, lamas, pero sempre vistos desde o propio río. Pero sobre todo, para eu poder botar este ir ao mar, o que me foi indispensable foi a xenerosa, a extraordinaria axuda que me destes vós, os mariñeiros e mariñeiras, patróns e patroas. Aquí as mulleres tamén navegan, da Escola de Navegación Tradicional da Asociación Cultural Dorna da Arousa. Díxeno, digo e direino sempre, no alto e no baixo, xente admirable que vive do mar non, que vive o mar. Mariñeiros e mariñeiras que cabades e sode a bandeira dentro da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial. Amigos e amigas que cabades cunha ilusión que eu non coñecía para desenterrar a dignidade do noso pasado mariñeiro, da nosa cultura náutica. As vosas delicadas mans cavando na memoria foron o meu exemplo. O vosso incansable cavar que hoxe lle devolve a vida e bota ao mar, o rei do mar, foi a miña escola. Na novela tamén hai outras excavacións que poñen a flote episodios da historia máis recente que tamén foran enterrados en foxa común. Os primeiros actos de resistencia antifranquista, a finais dos anos 60, a construción dun canal de regadío nas marxes d'Ulla máis do Sar, no que traballaron meu pai e meus irmáns, algún aquí presente, algún cuñado meu tamén, que nunca funcionou porque era perfectamente inútil ao ser deseñado por un franquista Instituto Nacional de Colonización que pretendía levar auga a donde hai regos, brallas, pozas, regazos, ríos, cheas e tremadoiros. Tamén hai historias de naufraxios e afogados, algúns anónimos, moitos da foxa común, mortos da nación do mar. Hoxe faise homenaxe nacional a un poeta tamén do mar, a Valentín Paz Andrade. Así remata o seu pranto matricial polo amigo de Rianxo, morto no exilio, polo camarada galeguista, polo emblema da resistencia Castelao, ano 1954. Na matricial Galiza sempre túa, que dende a Torre de Hércules ao Miño un facho acenderá por cada illa cando ti volvas polo mare. De Toxo unha fogueira en cada monte cando ti volvas polo mare. Dos castros na coroa unha cachela cando ti volvas polo mare. Unha loura candea en cada pino cando ti volvas polo mare. O seu cirio de frouma os alciprestes cando ti volvas polo mare. Luces da ardora branca en cada mastro cando ti volvas polo mare. Un farol mariñeiro en cada dorna cando ti volvas polo mare. Veliñas a xanela en cada casa cando ti volvas polo mare. E as perlas, as vaguas derramadas cando ti volvas polo mare. Cando ti volvas polo mar. Castelao non volveu polo mare, non. Pero hoxe, mentre se lle fai a homenaxe nacional en Vigo a Valentín Paz Andrade, poeta do mar, poeta que sabe o que é roxar o forno, pero tamén o que é a dorna, e máis a lancha, a ximelga e os imbornais, el que amaba o Boueva, ollando que hoxe se bota o mar aquí na Arousa este vello galeón de pasaxe que vos recuperastes e armastes de dous mastros con relinga e foca e trinqueta para as miradas, ollando como esta embarcación que vos recuperastes da foxa común do esquecemento volve á vida, volve ao mar. Valentín Paz Andrade sorrirá así, sorrirá dende o frío sepulcro
Terá unha orella posta no que se diga agora en Vigo, o Concello, a Xunta, a Real Academia Galega, outra orella posta nos berros en defensa da lingua en Compostela. Pero terá os ollos e o corazón aquí, a vosa beira, aquí, na Arousa, onde vós celebrades un ano e outro ano todos os 17 de maio a patria tantas e tantas veces esquecida, a patria do mar. Eu cabei o mellor que puiden nestas páxinas de Iria. Nelas, digo pola verdade, puxen o meu maior esforzo e a miña máis concentrada intelixencia para intentar estar á vosa beira, para intentar estar á altura do voso maravilloso traballo. Sei que son un podrén, pero aprendigo que puiden. En fin, é necesario cavar, continuar cavando na terra e máis no mar, porque continuamos precisando entendernos. Precisamos ver a boia como individuos e como colectivo, como nación. É certo que cavando podemos recuperar o Boueva, a Nova Marina ou este espléndido Rei do Mar, como non, como podemos facer que volvan navegar pola Arousa e Polulla, as Dornas, os Mecos e os Galeóns. Pero iso sí, non podemos devolverlles a vida aos mortos, aos afogados, aos fondeados, aos asesinados, ao pai ou á filla, á irmá ou ao amigo. Así é todo, temos un consolo, o de recuperar os seus sonhos, os seus horizontes de liberdade, a súa valentía e a súa audacia na loita e na resistencia. Amigos e amigas, é por iso polo que seguimos cavando, é por eles que seguiremos navegando. E se fai falta bojar, bójase, séase ou singras. E se hai que aferrar as velas, coseremos rises. E se hai que capear, emproamos. Pero nunca, nunca máis nos deixaremos ir. Ou que? Beizón por todo, amigos e amigas, e que volva a soar o corno a maila bubina, anunciando do Xufre ao Portiño, de Cabodeiro ao Con dos Tres Pés, por toda a Arousa e por toda a ría, pola banda de leste e pola banda do mar, de Mansella a Sálvora, que volve a Arousa o Rei do Mar, que volven as foulas e os ronseis dun galeón, a vela do unicornio do republicano, e que aínda queda moito vento por pasar. Oi que se vai.